estamos apañando unas patacas. En vez que o meu amigo está, o meu compañeiro está sacando o sacho as patacas. Eu tamén metémolas na caixa para despois levarlle ao cociñeiro. E mirade como está a pataca. Como é? Está cheo de tempos de apañar as patacas. Vamos coller os pimentos e tamén mirade como está floreando o pimento. Mirade. E a flor, cal é? E a flor está aquí. Eu vexo a folla, non vexo a flor. A ver, mirade a flor. Isa non, eu creo É que... esta, é Pero esta. ainda se ve mellor buscada por aí. Aquí. Ah, esta. Mirade a flor, que bonita está. Os porros. Séñame. Mira que grandes. Aquí está cheo de erva. Ahora non é época de plantar sabas, porque é mentira que me digas tú eso. Ahora o que vamos plantar é nabos. Veña, aparta de aí un pouquiño, Cristian. Veña usted así por aquí. Sácate, Cristian, por favor. Como houve moita sequía, non houve calabazas, e só temos as flores. Como xa ven o outono, estamos collendo as landras. Enseñade máis? Ah, Eu teño moitas aquí. xa está.